que sempre cantaba. Estamos hoxe, soiña no seu cuarto e máis. Para celebrar o 8 de marzo, o Día Internacional da Muller, os nenos e nenas do CEIP Juan Rei entregamos unha estrella Michelin a unha muller moi importante nas nosas vidas. Unha estrela que non recoñece pratos perfectos, senón os pequenos detalles de cada día. Agora, algúns compañeiros e compañeiras contarán a quen vai dedicada a súa estrela Michelin. Estrella Michelin é unha muller importante para a mamá, porque la quero moito. A estrella Michelin é unha muller importante para a abuela, porque é unha buena. A estrella Michelin é importante para mí, para a mamá. Enseña moitas cousas. A estrella Michelin é unha muller importante para mí e para a mamá, que vai ser o Día da Muller logo. A estrela Michelin é unha muller importante para mí e para a mamá, porque é buena nas outras. A estrela Michelin, unha muller moi importante e para mamá, porque me axuda moito. A estrella Michelin, a muller máis importante é a miña mãe, porque me enseña a ser boa compañeira. A estrela Michelin, unha muller importante, a miña avó me enseñou a portarme ben e non pegar os nenos. A estrela Michelin, a que me dá unha muller importante é para miña mãe, que me enseña a portarme ben. A estrela Michelin, unha muller importante, Leti me axudou a facer manualidade. A estrela Michelin é unha muller importante na miña vida e para Rocío, miña mãe, enséñame a cociñar. A estrela Michelin é unha muller importante para mí e para mi tía. Me enseña a ler. A estrela Michelin, a muller importante para a miña vida e para mamá. Ensíname a facer a tarea. A estrela Michelin é unha muller moi importante para a miña vida e para a avó María, que me ensina a cociñar. A estrella Michelin é para unha muller máis importante do mundo, mamá. Ensínasme a debuxar e a pintar. Admírote porque me facías coletitas de pequeno e a pintar. Axúdasme a aprender cousas novas e a ser boa persoa. Grazas por cuidarme. A estrela Michelin para unha muller importante na miña vida é para mamá, porque a quero moito e ela tamén me quere a mí. A estrela Michelin a unha muller importante na miña vida é para mamá, porque me enseña a respetar os demais. A estrella Michelin, a muller máis importante no mundo, é para miña irmá, porque me axuda a facer as tareas e admiro-a por como pinta. A estrella Michelin, a muller máis importante, é para miña mãe, porque me axuda a conseguir as miñas metas. A estrella Michelin, a unha muller importante na miña vida, é para a miña avó, que me axuda nas cousas que non sei. A estrella Michelin, a unha muller importante da miña vida, é para miña nai, porque me ensina a ser ben educado. A estrela Michelin, a unha muller importante na miña vida, é para miña tía. Ensíname a portar ben, cuidar as miñas irmás, axudar a que necesite axuda, ordenar, xogar, etc. A estrela Michelin, para unha muller moi importante na miña vida, é para miña nai. Ensíname a ser bondadosa. A estrela Michelin é para unha muller importante na miña vida. É para Coco Chanel, porque ensíñame a non rendirme xamais e grazas por cada diseño. A estrela Michelin a unha muller importante na miña vida é para Ana Peleteiro. Ensíñame
a correr e a saltar na longitude, é a miña ídola. A estrella Michelin a unha muller importante para min é Angelina. Ensíname a respetar e admírote por boa persona.